Dende hoxe esta vai ser a imaxe nas estacións de Galicia cando saian trens de media distancia. Xa non é necesario pasar as equipaxes polos sistemas de control. En realidade, Renfe dicía que non era obrigatorio, pero que tiña que facelo porque moitas veces coincidían saídas de trens media distancia con trens de longo percorrido nos que sí é obrigado pasar as equipaxes polos escáneres. Sí, a verdade é que para min que adoito ir xusta de tempo, eu agradezo. La verdad es que ahorras mucho tiempo y colas de espera, que aquí se hacen, la verdad, que eternas. Eu creo que era un mero trámite que o único que facía era entorpecer o paso dos pasaxeiros. Así entra en Vigo, un dos sabe que a partir de hoxe deberían conectar con Madrid en menos de 4 horas ou eliminarse paradas intermedias. Este tren en concreto non o conseguiu, está chegando á estación con media hora de atraso. Algo en Ourense, non sei o que aconteceu, algo relacionado coa seguridade do tren, apagouse, volveu a encenderse. De repente se paró el tren y la luz se iba y venía y nos dijeron que estaban mirando las cosas de seguridad. Este tren, o Hablo, o baixo custo de Renfe, é dos que aínda tardan máis de 4 horas en conectar con Madrid. Hoxe, aínda máis, aproximadamente media hora máis, porque non abrían as portas, así que o tren non puido sair dende Vigo a hora prevista.